Ola, moi bons días a todas e a todos e benvidos ao Museo de Pontevedra á celebración desta xornada de onomástica galega que este ano, a sexta, ten por título A onomástica e o camiño de Santiago. Para o Museo de Pontevedra é un verdadeiro orgullo poder acoller un ano máis estas xornadas polas extraordinarios lazos de vínculos e afectos que nos une coa Real Academia Galega e co seu presidente, Víctor Freixanes, que é un usuario moi frecuente desta casa. Para nós é moi importante poder empezar a recuperar a normalidade, que de alguna maneira podamos recuperar a nosa forma de vivir, as nosas formas de hacer e as nosas formas de relacionarnos a través de eventos como este. Este é o primeiro evento que no Museo celebramos despois deste ano e medio de desastre e por primeira vez volvemos a empregar este salón de actos para acoller unha xornada como esta. As novas tecnoloxías son verdadeiramente importantes, están aportando moitísimo, pero penso que a presencialidade é unha forma de relacionarnos moi diferente. Agradezo a presenza aquí con nós de Víctor Freixanes, presidente da Real Academia Galega, Luz, académica correspondente tamén, e María Ortega, deputada de Patrimonio Bibliográfico Documental, Memoria Histórica e Lingua, case nada. De alguna maneira, son tres dos pilares sobre os que se asenta a nosa identidade como país. É realmente un acto como este é verdadeiramente importante para o museo. Simplemente darvos as grazas pola vosa presenza e disculparnos puntualmente porque son estas cousas do directo. Onte pola noite quedou todo perfectamente instalado, co proxector grande funcionando perfectamente, pero esta noite debeu de haber unha subida de tensión, un pico de tensión, e estropeouse, non estamos traballando con un plan B, pero esperamos que ao longo da xornada podamos recuperar o plantexamento inicial. Moitas grazas. Víctor, a vosa palabra. Bo día. Únome os agradecementos do director do museo, a Víctor, a Luz, a todas as persoas que van a participar como relatoras nestas xornadas e, como non podía ser de outro xeito, a todas as persoas que, por fin, podedes estar presentes aquí, así como as persoas que nos están seguindo a través do streaming. Realmente, despois de que o ano pasado non se pudieran celebrar presencialmente as xornadas, todos botábamos de menos ter os eventos de proximidade, onde, como decía Manolo, nos relacionamos. Ben, este ano as xornadas de onomástica, aproveitando a celebración do Xacobeo, nos achegan a toponimia das localidades do Camiño. Unha oportunidade para reivindicar a nosa lingua que amosa o noso xeito de ser e estar non só na nosa terra, no país, senón tamén alá onde chegamos fora das nosas fronteiras. Farase durante estas xornadas un percorrido histórico e tamén xeográfico polo mundo dende os ollos de persoas especialistas, pero tamén dende a visión da xente moza que colaborou dende os centros de ensino para poñer no foco a evolución da nosa semántica. Falarase de grandes nomes, de Santiago, da Galaequia, pero tamén da microtoponimia, esa que está ao carón da nosa casa, e incluso da posibilidade de que Galiza sexa a impulsora en Europa dos estudios toponímicos sobre o Camiño. Agardo que o debate no que van estar as institucións resulte fructífero de cara a aproveitar os nosos potenciais. Tamén quero aproveitar esta ocasión ante os últimos acontecementos que reúnen a xente de altas élites na nosa terra para reivindicar que a toponimia coa que designamos as nosas localidades ten un nome oficial que non debe traducirse e que hai que respectar. O noso patrimonio lingüístico merece un trato digno e non deturpacións que, desgraciadamente, están cada vez máis ante os nosos ollos.
Agradezco por todo isto o labor de entidades como a Real Academia Galega pola defensa do idioma, así como o traballo de outros colectivos no país que poñen en valor a nosa lingua. Moitas grazas. Bos días a todos. Un ano máis, é o sexto, estamos aquí todos xuntos para tratar aspectos de onomástica galega. Os que seguides habitualmente estas xornadas saberedes que falamos de aspectos didácticos da microtoponimia, de nomes e apelidos desde un punto de vista legal, de nomes comerciais, entre outros temas. O deste ano, a onomástica e o Camiño de Santiago tamén será tratado dun xeito similar aos outros temas que referimos. Veremos aspectos xerais sobre o Camiño e o nome de Santiago. Tamén teremos participantes que tratarán a microtoponimia do Camiño e debateremos sobre o patrimonio que significa a toponimia, a toponimia do Camiño e como pode ser un elo vertebrador dos estudos onomásticos en Europa. Inda que este parece un tema moi concreto e preciso, disculpade polo teléfono, non teia topado antes para apagalo, aínda que a xornada este ano parece tratar de un aspecto moi preciso e puntual, veremos ao longo de toda a xornada que poderíamos estar horas e horas falando do tema. A elección do título e do contido deste encontro non é precisamente casual. Para a Igrexa este é o ano santo, o ano xubilar, e para a Administración, para a Xunta de Galicia, é o Xacobeo. As dúas celebracións, a religiosa e a laica, conmemoran un elemento onomástico, Santiago, nome persoal e topónimo, Santiago de Compostela, e chaman a vir a Galicia. O ano pasado falamos de marcas. O nome de Santiago e o Camiño son, sen dúbida, un dos nomes comerciais máis coñecidos da Idade Media na cristiandade e fora dela. Están nos alicerces de que hoxe é Europa. O nome Xacobeo, coa mesma etimoloxía, a mesma orixe etimolóxica, ca Santiago, é unha das marcas galegas máis coñecidas mundialmente hoxe. Canto vale un nome? Preguntábase Benigno Fernández Salgado, e concluía que o nome é o todo na marca. É o todo na promoción do produto, é o que lle dá valor. O produto e o seu deseño poden mudar ao longo do tempo, como o fixeron e como se foi modificando Galicia durante toda a historia. Pero o nome Santiago xa é unha marca e é o que contén o valor. Está ben, sen estudar ben este percorrido histórico do nome, fora de casos concretos, como, por exemplo, no ámbito anglosaxón, onde se estudou moito o influxo de Santiago e as peregrinacións en Shakespeare, por exemplo, que produciu abundante literatura que contén o nome. Segundo a profesora Grace Tiffany, a profesora americana da Universidade de Michigan, este influxo acada polo menos 3 obras deste autor. A coñecida Como ben está o que ben acaba, All's well that ends well, unha traxicomedia dos chamados últimos romances de Shakespeare que se chama Cymbeline, e a máis coñecida por todos, que é a traxedia Otelo. Na primeira, a protagonista Helena, no intento de consumar o seu matrimonio, mente e de ir en peregrinación ao santuario de Saint-Jacques. Logo acaba en Florencia, pero son outros avatares de Shakespeare. En Cymbeline, o personaxe que intenta destruir o amor dos protagonistas chámase Iáquimo, unha variante medieval do nome Iácomo, é dicir, Santiago. En Otelo é coñecido o importante personaxe de Iago. Nas tres obras falase directa e indirectamente da peregrinación, aínda que esta perde o seu sentido religioso para acadar o destino final dos protagonistas, que é o Eros, como en moitas obras de Shakespeare. Estas mencións son só uns exemplos de todo o que estas obras conteñen sobre o mito de Santiago e as lendas que xustifican o camiño. Santiago e as peregrinacións eran coñecidísimas na Britania porque o Códice Calistino fora moi traducido e lido nos púlpitos. Esta digresión que me levou a onomástica literaria ou ao nome de Santiago na literatura, do que non imos tratar,
esta xornada, axúdame a enlazar co que dixen ao inicio, que poderemos estar falando ahora sobre o tema. O que si escoitaremos será historia, experiencias didácticas, debateremos sobre o valor patrimonial e seguramente en algún momento recorreremos a etimoloxía. Quero agradecerlle á Deputación e ao Museo o acollemento tan cordial que sempre nos brindan, tamén os asistentes a esta xornada, que benvidos e que o gocen moito. Moi bons días a todos e a todas. Vou a empatar ca intervención, co final de intervención da miña compañeira Luz Méndez, que xunto con Ana Boullón aquí presentes son as responsables, as directoras deste capítulo, desta edición, desta sexta edición das Xornadas de Onomástica, que un ano máis celebramos no Museo de Pontevedra, da man da Deputación. Por tanto, súmome os agradecementos. En primeiro lugar, a Diputación, na figura de Marta Ortega, porque sempre tiveron a sensibilidade dende o principio de entender o significado deste traballo da Academia. A onomástica, a toponimia é unha parte da onomástica fundamental para entender a memoria histórica do noso país e, por tanto, traballar aí é traballar un pouco no que somos e, sobre todo, ser conscientes de o que somos hoxe e o resultado do que foron os nosos avós e os nosos devanceiros. É interesantísimo, e eu sempre descubres cousas novas, ir viaxando pola significación e polas mudanzas mesmo da significación destas palabras, destes nomes, destas referencias e identidades do noso país, tanto nos lugares como nas persoas, como nos apelidos, etc. E todo ese traballo do Seminario de Onomástica é un traballo que a Deputación entendeu dende o principio, que nos agradecemos moito, porque sin o apoio das institucións e sin recursos económicos, unha institución como a Real Academia Galega tampouco pode desenvolver o seu traballo, a pesar da xenerosidade de académicos e académicas e dos técnicos que traballan connosco para sacar adiante os nosos proxectos. E tamén o agradecemento ao Xosé Manuel Rei por, como director do museo, acabome de enterar de que faleceu un das figuras do museo, que é o noso amigo Fontán, e que foi compañeiro meu de instituto e de que non xogábamos ao escondite nesta casa os domingos pola mañá, cando isto era de outra maneira. E, por tanto, o seu fillo deme unha foto moi emocionante e quero facer unha lembranza ao amigo Fontán, que estaba aquí sempre a pé de obra naqueles primeiros días da nosa infancia do Museo de Pontevedra. E o museo, por tanto, é un pouco tamén a nosa casa, como acabo de ver, e celebrar aquí estas sesións, como celebramos outras, para a Academia é un pouco como unha especie de segunda sede que celebramos aquí e que tamén a presencia da Deputación agradecemos. Agradecer tamén a todos os que asisten, non só presencialmente, porque ten algo de reinaugural esta sesión, porque podemos volver a vernos as caras e iso dalle un calor humano ás cousas que de outro xeito parece como máis frías e máis distantes. E agradecerlle tamén moito, grazas ás novas tecnoloxías, aos que nos siguen a través de streaming. Xa o ano pasado pudemos celebrar estas xornadas con esta tecnoloxía e este ano, o que decidimos que isto fose unha maneira de enriquecer a participación, porque non son só os que poidan vir a Pontevedra, senón os que dende calquera parte do mundo, e hai moita xente dende universidades e dende asociacións culturais e movimentos de identidade galega no mundo, siguen estas xornadas e que despois se recollen, como saben, nunha publicación onde podemos seguir con máis vagar as ponencias, etc. Por tanto, eu, para a miña banda, agradecer, celebrar podermos estar aquí e dicirlle, e non repetir o que xa a miña compañera Luz fixo sobre a significación de por que este ano decidimos poñer en primeira plana unha marca que continúa de alguna maneira a marca comercial do ano pasado, que é a marca de Santiago de Compostela. Moitas grazas a todos e a todas.